A Asociación de Empresarios de Ribeira segue a innovar co fin de dinamizar o comercio e hostalería da vila, así como premiar a fidelidade dos clientes. Co gallo do Día da Nai puxeron en marcha unha campaña na que sorteaban 1.000 euros para gastar nun só día. Este ano podemos sortear os 1.000 euros para gastar nun solo día en determinados estabelecimentos que foron participantes na campaña e aparte 4 vales de 50 euros que foron parte proporcionados polo Hipergavies. Desde a asociación estamos super satisfeitos en que tanto o sector comercial, tanto a hostelera e a restauración participen nestas iniciativas de campañas. Seguimos igual apostando por dinamizar o comercio e que menos fidelizar, digamos, aos clientes, non que sapan que regamos co comercio local que está coa ciudadanía na Ribeira, co contorno, para seguir apostando e que os comercios sigan con vida, porque ao fin e ao cabo as cidades sin comercio pois non van a ningún sitio. A afortunada gañadora que recollía esta mañá o premio de mans da propietaria da floristería Mandrágora xa tiña pensado en que gastar eses 1.000 euros. Para ilo contou tamén coa axuda dunha asistente persoal de compras. Traes un pouco planeado, que vas mirando 4 cousas por aí, sabes se máis ou menos o que queres coller. Pero sí, ben, e nada, zapatos, unhas plantiñas aquí de Mandrágora, un pouco de roupa, un xogo para o meu fillo. Facilitamos a premiada a facer as compras mirando un poquinho cales son as súas necesidades, prioridades, gustos, faise un estudio de la completo de colorimetría, de imaxen, de morfoloxía das prendas que lle favorecen ou as que non, e se axuda tamén a hora de facer a compra para que sea máis fácil e compras máis inteligentes. Dende a Asociación de Empresarios animaron tanto a comerciantes como hostaleiros e restauradores a sumarse a estas campañas tan importantes para o dinamismo do comercio local de Ribeira.